Eu son María Ángeles e hasta os 10 anos ou así estuve en Ribadeo. E en Ribadeo celebramos uns carnavales impresionantes. Carnavales, bueno, de todo, era unha xente moi... que se implicaban moito nas festas e nas cousas, sabes? E facían os disfraces. Este neno que está aí era vecín 2 casas máis abaixo de miña abuela, porque eu estuve, xa vos digo, hasta os 10 anos aí con eles. E dixeron disfrazarnos de condes de non sei quanto. E todos eses rizos que veis aí fixéronos con lana de ovella nun pau. E despois escorríanos así do chisme e foronnos facendo así. Pero estes recollidos que veis todos aí eran con un hilo de oro. Eu do que me acordo desta foto é das veces que me subían a unha mesa na casa de miña abuela e dá volta pa aquí, e dá volta pa ali, e rebolo por aquí, e rebolo arrebentada, estaba cansada. Eu, o día que me tomaban a prueba, pois xa, bueno, se pudera escapar, escapaba. Coseron unhas, entre miña tía e unhos que lle chamaban os de Cortés, precisamente o de Massimino, fixeron case todos os de Cortés, todo. E o meu, pois elas tamén. E despois, este abanico era de nácar. E deixaron a que fora a muller da empresa Ribadeo, porque meu pai traballou moito tempo na empresa Ribadeo. E deixaron a doña Paquita. E despois todos eses collares, non sei tamén de onde os sacaron. Serían das veciñas, digo eu.